Hoxe toca falar do síndrome de Stephen Candy. De que ven este síndrome? Este síndrome ven dunha película dirixida por Quentin Tarantino que tuvo 2 premios Oscar fai unha dúcia de anos, é interpretada por Leonardo DiCaprio e Samuel Jackson. Samuel Jackson nesta película fai o papel de Stephen Candy, que como ex-esclavo era mayordomo dunha quinta e levaba o apellido do patrón, porque os esclavos evidentemente estaban registrados só con un nome, non tiñan apellido. E cando se liberaron, moitos non sabían que poñerse e poñían o nome da explotación onde eles eran esclavos. Nunha das escenas da película, Stephen ponse furioso porque ve un negro a cabalo. E normalmente os negros nos Estados Unidos nesa época, pois era na época do filme, da histórica do filme, os negros estaba prohibido montar a cabalo. Entón, cando ve un negro que ven a cabalo, dille Stephen ao seu amo: mire amo, ese negro que ven a cabalo. E dixolle o amo, dixolle logo: que ten que ver iso, que se importa, queres ti tamén un cabalo? E ele dixo: non, eu non quero un cabalo, eu que quero é que ese negro non teña un cabalo. Isto reflexa, ese síndrome é moi corrente. Todos tivemos na nosa vida un Stephen Candy que defende os intereses do amo, incluso contra os seus próprios intereses, e non lle falta nada para acusar ou para atacar a súa propia casta, a súa propia clase, para satisfacer o amo. É moi corrente eso. E a min pasoume unha vez, tuve un exemplo práctico, que cando eu era secretario sindical que me ocupaba da construción, pois fun unha vez unha obra para intentar parala porque estaba chovendo a chorro e o xefe pois non mandaba parar os obreiros, estaban traballando a chuvia, mollándose, e en inverno, cando non se molle e que ainda por riba despois non ten roupa de recambio, pois é moi peligroso para a saúde. Entón os sindicatos facían o que podían para poder parar as obras e poder cambiar a legislación para que cando chovera non se traballara. Entón, eu fun a unha destas obras e resulta que eu intentei parar a obra e os obreiros pois responderon e a maioría pararon e meteronse nas barracas ao quente a xogar a partida e eu pois estaba contento. E neste entremedio o contramestre chamou a policía e resulta que eu, cando acabei de meter todos os obreiros, acabouse a miña función ali, fun para ver outras obras que tamén estaban chovendo, estaban traballando a chuvia. E cando vou a coller a moto, que eu iba nun scooter, cando vou a coller a moto tiña papeles metidos no contacto da moto. Non podía meter a chave porque me atocuñaron uns papeles no contacto e, por tanto, pois non puden arrancar a moto. Penso que o objetivo era que eu esperara ali hasta que viñera a policía. A policía veu, eu respondín que estaba facendo a miña función e non pasou nada. Eles fixeron a súa relación e non pasou absolutamente nada, non? Pero, po caso, pasado o tempo, eu vin a esa obra de novo e insinuei, falando cos obreiros, que o xefe me fixera ese golpe de meterme papeles para que eu esperara pola policía. Entón, un compañeiro, que era membro do noso sindicato, dixo: mira, non lle bote a culpa ao contramestre, non lle bote a culpa ao xefe. Quen verdadeiramente che boicoteou, quen che metiu os papeles na moto, foi ese compañeiro que te invitou a café. Foi tal fulano, un obreiro galego que che metiu os papeles na moto. Eu non che dixen nada na época porque era para evitar que pois houbera un incidente maior, porque penso que ti te cabrearías moito que che fixeran ese tipo de maniobra. Por tanto, ese señor, ese home que me puxo, que me fixo esa faena, era un síndrome Stephen Candy, que na época aínda non existía a película e non existía o síndrome.
a denominación de síndrome. Síndrome sí que existía porque é de toda a vida, de toda a historia, non? Entón, eu penso que todos tivemos na nosa vida, ou temos na nosa vida, ese persoeiro, esa persoa con síndrome de Stefan Canti. Desde logo que é terrible ver como moita xente defende os intereses do amo coste o que coste, pensan que van a heredar a empresa e incluso son maltratados despois. Hai moitos pois que depois de defender o amo e de acusar os seus compañeiros e de facer todo ese tipo de maniobras, incluso son despedidos ou maltratados na empresa. Pero non importa, porque na súa ideoloxía, no seu cerebro, non existe outro sistema máis que adorar o patrón e non poñer nunca en causa o sistema establecido. Miren no seu derredor e teñan cuidado cos síndromes de Stefan Canti.